Bueno, xa estou bastante recuperado, creo que veu ben tamén a pausa para poder proteger ben a zona do... porque era no cello, xa recuperou bastante ben. Estou bastante ilusionado, a verdad que, bueno, o corpo técnico xa falando con Iles, pois xa me encheron de ganas e demais, e depois ver a plantilla, depois directiva e demais, foi xa algo especial, xa me acolleron bastante ben e eso, a verdad que estou moi agradecido de estar aquí. Sí, claro, claro. Ao fin e ao cabo, como digamos todos os meus compañeiros, o equipo a bater polo nombre que ten a Antela. Ao final, vir a Moreira tamén ou ir non xogar fora, os equipos saben que é un equipo a bater. O Polígono, un rival seguro para a loita polo ascenso, como ves ahora mismo? Creo que estamos nunha dinámica boa. A medida que pase tamén os meses e tal, creo que vamos ir a millor. Vexo que hai posibilidades de gañar e separarnos un pouquiño máis de